Foi a pique por tentar cubrir as débedas de quen daquela era o seu home. Vendiendo oro, vendiendo los coches, acudo a los microcréditos que tienen unos intereses de un 200, incluso de un 2000. Así acabou co seu patrimonio, coas contas embargadas e cunha débeda de máis de 140.000 euros. Hubo meses en que me encontraba con la cuenta a cero. No podía comprar ni una barra de pan. Y llega un momento en que ya no puedo más. Ana é economista e traballaba en banca, así que coñecía a lei da segunda oportunidade e decidiu buscar axuda para acollerse a ela. Consiste basicamente en restituir á sociedade aquelas persoas que debedores de boa fe por motivos moi diversos. Pérdida de traballo, a enfermidade, o fracaso empresarial. Coa boa fe e sen antecedentes, poden ter esa segunda oportunidade para recuperarse en moitos sentidos. Para mí se arregló el mundo. Antes no existía la sonrisa, ahora vuelve a existir.